E así chegamos á proba final do Atrápame ese minuto final. Pero, por certo, anotade aí. A min a veces esquecesme. Menos mal que me poñen por baixo o teléfono do Atrápame, xovedes, 618-388-087. Onde tedes que chamar para participar no programa e acabar, quen sabe, se tamén como hoxe está aí Samuel no quinto chanzo, vendo desde arriba o plató do Atrápame e pode marchar daqui con 40.100 euros. Seguimos, Samuel, a por toda a peña. E xa sabes o que é estar aí nese quinto chanzo, no minuto final, e tamén sabe o que é enfrontarse ás 5 preguntas desta proba. Por cada unha recibirá 100 euros se acerta, pero se consigue acertalas todas, levaría o que hai de bote. Inda que antes imos descubrir as categorías. Hoxe xogamos con matemáticas, waterpolo, heráldica, animación e publicidade. 60 segundos temos por diante e, como che dicía, 40.100 euros no bote. Preparado? Sí. Pois moita sorte, Samuel. E tempo. Matemáticas. Que signo matemático inventou Robert Record? A multiplicación. Non é correcto. Waterpolo. Que nome recibe o xogador máis corpulento e atacante central dun equipo de waterpolo? Central. É correcto. Heráldica. Que ave aparecía no escudo de Carlos I de Castela ou Carlos V? Paso. Paramos o tempo e xa conseguimos un acerto neste inicio de minuto final moi ben. Ese dianteiro do waterpolo, podes chamarlle boia, podes chamarlle pivote, tamén central, como ti ben dixeche, xa temos 100 euriños. E quedan dúas categorías ainda por coñecer, animación e publicidade. Imos a elas? Vamos. Pois veña, 39 segundos por diante. E tempo. Animación. Que película galega de 2001 está considerada a primeira longametraxe de animación 3D realizada en Europa? Paso. Publicidade. Para que marca de roupa italiana fixo o fotógrafo Oliviero Toscani varias campañas? Armani. Paramos o tempo a falta de 24 segundos. Veremos se é Armani ou non é Armani, pero xa te podes facer unha imaxe mental do que nos queda por diante. En matemáticas, que será o seguinte polo que che pregunte, signo matemático inventado por Robert Record. Logo temos en heráldica, buscamos que ave aparecía no escudo de Carlos I de Castela, e tamén Carlos V de Alemanha. Que ave aparecía? Buscamos en animación esa película galega de 2001, considerada a primeira de Europa en 3D, primeiro longometraxe europeo realizado en 3D, e en publicidade, marca italiana. Preparado para continuar? Vamos. Pois veña, máxima concentración. E tempo. Non é correcto. Matemáticas. A raíz cuadrada. Non é correcto. Heráldica. Águia. Non é correcto. Animación. Paso. Imos a publicidade. Paso. Paramos o tempo en publicidade, Parámolo aquí. Parámolo aquí. Porque en heráldica tiraches por a águia. Sí. A águia. Pero claro, non estás falando de animais, estás falando de heráldica. Entonces, águias pode haber moitas. Pode haber moitas. Vale. Dice, águia non é a resposta correcta. Mais non che podo decir. Vale. La podes entender ti o resto. Sí. Mais menos, non? Pois veña, a ver se aproveitamos estes 12 segundos que nos quedan para sumar algún acerto máis. Continuamos, Samuel. Vamos. Concentración. E tempo. Matemáticas. A suma. Non é correcto. Heráldica. Águia real. Non é correcto. Animación. Paso. Imos a publicidade. Paso. Voltamos a matemáticas. Resta. Non é correcto. Heráldica. Águia calva. Ai, que mágoa, non é correcto. É tempo. Tempo, pero moi ben intentado aí por parte de Samuel. Mira, o signo matemático que inventou Robert Record é o signo de igual. En heráldica era a águia bicéfala, que buscábamos, a que ten dúas cabezas. Hai moitos tipos de águia, pero en heráldica hai que ser máis preciso. En animación é o Bosque Animado, a película que buscábamos, a primeira de animación en Europa, realizada con 3D, e Benetton era a marca de roupa que buscábamos, na que participou Oliviero Toscani en varias campañas. Inda así, ese acerto, por suposto, ten premio e máis que merecido. 100 euriños que leva Samuel para Mazaricos. E xa sabes, meu, no próximo programa habrá máis cartiños. No bote xogaremos por 40.400 euros. Así que non o perdades. Vémonos ata a festa. Meu, vou tirar aí de as águias.